Señora Presidenta, señora. Sí, Hola, boa tarde a todas e todos. Antes de empezar ca sesión ordinaria, imos a proceder a agardar un minuto de silencio polas dous falecementos por violencia machista ao longo deste último mes antes deste pleno ordinario, como en cada sesión plenaria. Antes de pasar ás intervencións veciñais, empezaríamos co orde do día, co primeiro dos puntos, que é a aprobación se procede das actas correspondentes ás sesións ordinarias do día 20 de outubro e 17 de novembro de 2016, número 17 e 18. Algo que engadir as actas? Rubén, Paco, Agustín? Enténdense logo como aprobadas. Hai dúas peticións de comparecencia veciñais para intervir hoxe no pleno e que se corresponden con dous asuntos que serán tratados máis adiante na sesión plenaria nas quendas de mocións.
A primeira é a solicitude de comparecencia con rexistro de entrada 17.922 de José María Anaya Vila, que está vencellada unha moción que presentou o BNG para recuperar o vello Hospital de Galeras por uso público e que vai a falar en representación de Compostela non se vende. E a seguinte é a solicitude de José Ramón Martínez Barral, que tamén está vencellada unha moción que presentou o BNG e que ten que ver con cambiar o emprazamento da antena de telefonía móvil do Restollal. Entón, a primeira, que sería José María Anaya, que non sei se está aquí hoxe con nós, sería o momento da quenda, pois adiante, si a facedes. Sabedes, son 5 minutos, pero somos flexibles, o sea que empregado o tempo que necesitades. Boa tarde, señoras e señores concelleiras e alcalde do Concello de Santiago de Compostela. Estamos hoxe aquí representando a plataforma Compostela non se vende, unha plataforma que nace para defender os dereitos colectivos e do patrimonio da universidade, dos nosos barrios e da nosa cidade. Hoxe queremos falar da situación do vello Hospital Xeral de Santiago, o vello Hospital de Galeras, un espazo fundamental no proceso de vida de grande parte da veciñanza da nosa cidade, Compostela. Tras anos sen uso e profundo deterioro, o edificio de Galeras podería ser recuperado para fins múltiplos que propoñen diferentes sectores de Compostela. Este pleno aprobou inicialmente unha recalificación que implica, entre outras cousas, que a planta inferior deste inmóvel se poida dedicar a uso comercial, cousa que non estaba permitida con anterioridade, ou que nas plantas superiores poida haber oficinas, cousa que tampouco estaba permitida. Por outra banda, a Universidade de Santiago de Compostela procedeu a súa venda a un promotor privado para facer caixa. Desde a plataforma de Santiago non se vende, ao igual que desde unha parte moi importante do barrio e da veciñanza de Santiago, non estamos de acordo con ningunha das súas decisións. Por unha banda, creemos que a titularidade do mesmo debería seguir sendo pública, fose a través da propia universidade, do Concello, da Xunta ou incluso partillada a través do Consorcio de Santiago e non proceder a súa venda a un promotor privado. Creemos que non se presionou nin se pelexou o suficiente para que así fose. A mostra máis evidente é que a Xunta vende anunciar a construción dunha residencia de maiores nova nas Fontiñas, o que quere dicir que podería dedicar estes recursos, se quixese, a facelo en Galeras. Por outra banda, creemos que un edificio tan singular e emblemático debe ter un uso esencialmente de servizo público. Este era e é un sitio ideal para múltiples usos como unha residencia pública para persoas maiores, un centro de día, un centro de atención a enfermos crónicos de media e longa estadía, incluindo unha parte para familiares e acompañantes dos mesmos. Sería un sitio óptimo para unha residencia estudantil pública ou incluso para vivenda pública en réxime de alugueiro para a mocidade con unha escola infantil incluída. Hai moitos anos que non se crean ningunha soa praza pública en Santiago, de ningún destes servizos básicos. Si, somos conscientes de que estes procesos xa foron comezados, que a maioría de vostedes votaron a favor do cambio de usos e de que a universidade xa procedeu a súa venda, mas pregamos aos presentes, e este é o motivo da nosa presenza, que repensa a súa posición. Teñen tempo para facelo, xa que de momento só hai unha aprobación inicial de cambio de usos e cando menos isto terá que someterse a votación 2 veces máis neste pleno até a súa aprobación definitiva. Por que lles pedimos que repensen? Porque a recalificación vai permitir que unha parte do uso comercial que irá en contra dos intereses do tecido de comerciantes do barrio e obrigará a construción do aparcadero cos subseguintes problemas e colapsará o tráfico nunha zona onde os veciños deron xa unha batalla e gañaron, precisamente contra unha entrada e un aparcadoiro, pero sobre todo porque non se compromete a ofertar os servizos que tanto son precisados. Hoxe falamos cara a cara con vostedes, señoras concelleiras e señor alcalde, e pregámoslles que, despois de escoitar e coñecer esta petición popular, nos seguintes plenos non se avance nesta recalificación. Lembren as necesidades das veciñas de Galeras e de toda a cidade, e a repensen e voten en conciencia e non aproben estes cambios de uso de xeito definitivo e presionen para garantir uns usos públicos dos que tanto precisa este barrio e a cidade. Estamos seguras que así o farán como representantes da nosa cidade. Compostela non se vende, Hospital Vello o servizo de todas. Perdoe, por favor, para recoller na acta, pode darme o seu nome, por favor? Sí, vai. Sí. Son Elia Lago Pereira. Elia Lago Pereira. Gracias, Elia, pola túa intervención. E a seguinte intervención está solicitada por José Ramón Martínez Barral. E, José Ramón, a túa quenda. Hola, boa tarde. En primeiro lugar, os veciños queremos darlle as gracias ao grupo do BNG por darnos a oportunidade de poder falar hoxe aquí pola tarde.
Bueno, eu estou aquí como veciño e representación de veciños do barrio do Castiñeiriño, máis concretamente das calles de José Antonio Souto Paz, a travesía do Rostollal, a travesa do Rostollal, a Rúa da Estrada e as calles colindantes. Nós somos un barrio periférico de Santiago, un barrio desde que nos últimos 10 anos experimentou un crecemento bastante importante, foi o sub-7 da parcela sub-7 de Santiago, no cal se fixeron centos de vivendas, esas vivendas están ocupadas na súa maioría por xente nova, por nenos pequenos, como é o meu caso, por exemplo. Detectamos ou vemos, ou incluso cando xa fomos para ali, que no medio do que é o barrio hai un edificio de 3 plantas. Digo 3 plantas porque a maioría dos edificios que se fixeron novos ali son todos de 5 plantas, e este edificio de 3 plantas que está emplazado no medio ten unha antena de telefonía móvil, unha antena que entendemos que é necesaria, non queremos eliminar eso. Que pasa? Esta antena leva colocada ali máis ou menos sobre 20 anos. Estivemos indagando, houve xente antes que a nós que tamén xa protestou por elo, e se sabe que a antena está legalizada dende o 2015, con lo cal leva colocada 20 anos, leva legalizada 2 anos, e, é un punto a maiores, pero nós, como decía, somos usuarios deste tipo de servicios, de telefonía móvil, de datos, todos traballamos, todos necesitamos o correo electrónico, o WhatsApp. Entonces, por que se concedeu esa licencia ali? Pois non sabemos. Temos un escrito que se remiteu hai tempo do Concello, que se nos decía que un técnico que entendía desto, que decía que esa antena que non era, polo motivo que fora, que non era legalizable, que se seguiría estudiando, posibilidade de facer ou non. Ao final legalizouse, está legalizada, con lo cal as nosas ferramentas son mínimas para poder obligar ou a que se saque dali. E independentemente de todo iso, para nós consideramos que é un risco para a saúde, independentemente de estudios que se digan que é bo ou é malo. Nós entendemos que sí que é un risco para a saúde, sobre todo cando estamos falando que é unha antena que está colocada en moitos casos a 30-40 metros da habitación ou da sala de alguén. Como decía antes, está nunha vivenda de 3 plantas e as vivendas que estamos alrededor son de 5 plantas, con lo cal nós para mirar a antena non miramos hacia arriba, senón que miramos hacia baixo, para verla de frente. Nós vimos nun barrio periférico que por sorte temos monte de arredor, temos zonas de arredor que non están habitadas, e que entendemos que é factible poder reubicar isto no outro lado, porque, repito, temos necesidade deste servicio, pero non temos a necesidade de telo na ventana da casa, é dicir, podemos ter máis lonxado, e hai esa posibilidade de telo nas cercanías. Basicamente, por eso vimos hoxe aquí pola tarde, pedimos ao señor alcalde, mas pedimos aos grupos políticos que están aquí representados, que se poñan na nosa situación, con nenos pequenos, con maiores tamén, todo tipo de población, e que o que pedimos é que se faga todo o posible por sacar aquilo dali. Hai alternativas. Entendemos que o mellor no centro de Santiago é inviable, porque se necesita un certo, non son técnico, non o podo explicar, pero que entendemos que é moi difícil o mellor no centro de Santiago buscar unha ubicación idónea para esas tipos de antenas, pero que ali que non. Que ali é sinxelo buscar outro, para poñelo no outro lado, e por un lado beneficiar o barrio e os veciños, co cual sacamos aquilo dali e seguimos tendo perfectamente calidade de señal e de cobertura. Se non vos importa, vou enseñar unhas fotos para que vexades a vista que temos desde a casa e para que vos poñades en situación. Isto é a vista desde a miña casa, e vedes, eu miro hacia baixo e está aquí posto no medio. Toda esta parte de aquí é o
o barrio, se o conocedes, e xusto no edificio do medio, que é o máis antigo, non? Bueno, dos máis antigos que hai por ali, está colocado pois, unha antena de telefonía de 3 metros, que, bueno, para ser sinceros, retomamos isto porque hai cuestión de mes e medio, cambiaron, nós pensamos que a retiraban, e a verdade que levamos todos unha alegría, pero non foi así, senón que sacaron unha, pero pola tarde puxeron outra, e entón, bueno, pues, volvemos outra vez a mirar a posibilidade de que, bueno, de que nos fagan caso e de que o Concello, pues, entendo que polo ben da ciudadanía e que nos representan a todos, pues, que busquen a maneira de cambiar a ubicación desa antena. Moitas gracias. É vostede José Ramón Martínez, non? Sí, graciñas. Moitas gracias, José Ramón. Estos dous asuntos serán logo debatidos na quenda das mocións. Seguiríamos logo ca orde do día. O seguinte punto é a toma en posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, do PSDG-PSOE, que entendo, señor secretario, que non se atopa no salón de plenos. E pasaríamos logo ao terceiro dos puntos, que é a aprobación inicial da modificación puntual do PSOE nas disposicións transitorias segunda e doceava. Hoxe acordouse dar debate en este punto, ainda que fora máis breve, e no cuarto xa non sometelo a debate, senón únicamente a votación por acordo de xunta de portavoces, co cal pasaríamos ao debate breve deste punto terceiro. Jorge Duarte, breve. Boas tardes a todos e a todas. Vou ser breve e intentar ser claro porque é un tema bastante complexo. Hoxe traemos a modificación traemos para aprobación inicial a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal nas disposicións transitarias segunda e 12ª que xa viñeron a pleno fai 5 meses, nas cales se pretendía facer unha modificación que afectaba a todo o ámbito do Concello. En este caso, despois de ter informe da Consellería de Medio Ambiente, traese a modificación puntual que afecta única e exclusivamente o plan parcial de Fontiñas e os peris de Concheiros, Outeiro e Vieiro. Estos peris son anteriores á Lei do Solo de 2002, da Louga, e tamén son anteriores ao Plan Xeral de Ordenación Municipal de 2008, polo cal as súas disposicións xeneraban confusión entre o que marcaban para a posibilidade de construir no baixo cuberta e o que despois foi consolidado ou modificado pola Louga no ano 2002 e polo Plan Xeral de Ordenación Municipal no 2008. O que se pretende con esta modificación é clarificar a aplicación desta normativa. En estos planes parciales permitíase unha altura e unha edificabilidade máxima con unha altura definida e un aproveitamento baixo cuberta. Algúns destes aproveitamentos, algúns destes plans parciales e peris non definían como uso permitido en baixo cuberta o uso de vivenda, permitían outros usos complementarios. Sin embargo, facían o cómputo da edificabilidade dese espazo. O que se pretende facer con isto é que, tal e como dispón o artigo 126 para o resto do Concello, que a aplicación da ordenanza nestos ámbitos permita o uso no baixo cuberta, o uso vivenda sempre vinculado á planta inferior con acceso pola planta de piso e unhas escaleras interiores que comunican co piso superior. Esta modificación que o que permite é regular, ordenar todo que as ordenanzas de aplicación nestos ámbitos sexan similares ao do resto da cidade, non supoñen, a pesar de que se poda facer este uso, un incremento de aproveitamento no que sería cada un destes planes parciais. Digamos que a volumetría, a edificabilidade ou aproveitamento global en cada un destes plans parciais ou peris, que son plan parcial de Fontiñas, peri de Concheiros e peri do Vieiro e Outeiro, seguirían tendo exactamente o mesmo aproveitamento. Antes, cando se aprobaron, había unha figura que eran as transferencias de aproveitamento. A Lei do Solo do 2002 eliminou a posibilidade de que houbera transferencias de aproveitamento. O que se fai é que todos os volúmenes que quedan por ordenación delimitados podan ter ese aproveitamento
pero isto non supón que poda haber un incremento de aproveitamento aínda que o uso de vivenda quede permitido igual que no resto da cidade. Despois do trámite de avaliación ambiental, esta modificación que era para afectar a todo o Concello, nos din que é mellor que vayamos estudiando caso a caso. Neste momento, ese problema evidenciase, como decía, no ámbito do Plan Parcial de Fontiñas, Concheiros, Outeiro e Vieiro, e, polo tanto, o que os traemos é a aprobación inicial desta modificación para facilitar o cómputo e, ademais, igualar co resto da cidade, porque a partir da aprobación do PSON de 2008 este uso baixo cuberta está permitido ligado á planta inferior e ademais non se aproveita de forma global o aproveitamento porque xa estaba contemplado así que a aprobación de cada un destes planes. Espero haberlo explicado da forma máis sintética posible, non sei se quedou claro, pero se non, aclaro posteriormente. Moitas gracias, Jorge. Rubén, a túa quenda. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos e a todas. Eu intentarei ser aínda máis sintético co concelleiro, porque creo que o debate de fondo deste punto pois o dimos con anterioridade neste pleno, e basicamente o que queremos desde o noso grupo é explicar a nosa posición de voto, non? Como ten comentado hoxe con anterioridade o concelleiro, bueno, pois o grupo de goberno que pretendía é que a aprobación pois da modificación plantexada pois tivera un alcance global o conxunto do Concello, non? Eso se justificaba a priori pois nunha igualdade de trato á veciñanza e non cometer agravios comparativos, e por outra parte desde unha perspectiva de operatividade o non ser preciso pois notificar veciño a veciño pois das zonas afectadas isto, non? Xa temos falado no anterior pleno de que isto, bueno, nos ámbitos non especificamente tratados aquí, Fontiñas, Concheiros ou Outeiro, pois podía ter outro tipo de consecuencias como o aumento da superficie de vivenda. Agora mesmo, con este requerimento da Xunta de Galiza, ese problema non existe, xa que a Xunta entende que non hai congruencia entre a memoria entregada e as disposicións resolutivas, polo que volvemos pois un pouco ao punto de partida e haberá que establecer pois os cambios exclusivamente para eses peris, con independencia de que no futuro se pudera analizar pois outro tipo de ámbitos se fose preciso. En calquera caso, para o noso grupo, pois o máis relevante e o máis importante e o que quixéramos recalcar pois é a garantía de que non haxa pois un aumento de edificabilidade. Nos creemos que eso está garantido e, por lo tanto, pois imos votar afirmativamente a este punto. Moitas gracias, Rubén. Paco. Grazas, señor alcalde. Boa tarde, compañeras e compañeros de corporación. Nos tamén imos votar a favor deste punto, ten un informe favorable neste caso da Secretaría Xeral do Pleno a través do seu vicesecretario xeral. Ademais, efectivamente, queda confirmada o non incremento de edificabilidade e o objetivo en principio de chegar a unha homoxeneidade conforme o PSON para o resto das edificacións da nosa cidade, pois nos entendemos que justifica, polo tanto, o noso voto a favor. Moitas gracias, Paco. Señor Agustín. Boas tardes. O noso voto respecto deste punto vai ser favorable polo fondo, porque consideramos que a medida é necesaria e positiva para a cidade e para o conxunto dos veciños e das veciñas afectados, porque contribúe a darlle seguridade xurídica e a regularizar, tamén é certo, a situación de moitas edificacións nos ámbitos das Fontiñas, os Concheiros, Vieiro e Outeiro. Pero non compartimos a forma mediante a que se leva a cabo esta modificación, porque a documentación que se achega por parte do Concello non lle dá resposta ás exigencias nin aos criterios emanados do órgano competente, e confiamos en que a Xunta de Galicia, en concreto a Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio, a actual Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, non paralice a tramitación e devolva o expediente ante, na nosa opinión, a manifesta inadecuación formal desta documentación. Porque o Departamento de Urbanismo da Xunta de Galicia, que debe emitir informe preceptivo e vinculante, lembro, solicita claramente que se analice e xustifique caso a caso a incidencia da modificación proposta, e iso, na nosa opinión, non se fai en ningún lugar do documento. Polo tanto, agardamos, e o digo con sinceridade, que eso non xere ningún tipo de problema no final da tramitación deste expediente.
Falta unha valoración dos aumentos dos aproveitamentos, do número de metros cadrados aos que afecta, da repercusión que ten sobre os espazos públicos e tamén sobre os equipamentos. En fin, a documentación que se lle envía á Xunta de Galicia é deficiente, carece de justificación, de solidez argumental e, en definitiva, do traballo necesario para articular unha proposta rigorosa. A achega dunha maior concreción e ampliación do nivel de detalle desta proposta permitiría, ademais, comprobar que se cumpre a norma axustándose a edificabilidade permitida, posto que se así non fora e se aprobara unha modificación que supere o volumen da edificación establecido, o Concello e, por suposto, o conxunto da veciñanza estaría perdendo dotacións públicas. Con todo, e cos reparos que xa sinalei, o noso grupo vai votar favorablemente dándolle prioridade a necesidade da reforma por riba das deficiencias que, na nosa opinión, evidencia e que deixamos que non retrasen a aplicación desta medida claramente necesaria na que o Concello, lo digo con sinceridade, faría ben en poñer máis axilidade, máis empeño e máis dedicación. Moitas grazas e máis nada. Gracias, Agustín. Jorge. Bueno, agradezo o apoio de todos os grupos e o que se pode decir este concelleiro a súa confianza plena nos servizos urbanísticos, nos servizos de planeamento da Concellería, e se me gustaría decirle algo a Agustín, que parece que estudiou a fondo o documento, e entón diríalle unha cousa. Está falando de que hai incrementos de aproveitamento e pon no documento que non hai incrementos de aproveitamento, e se o din os técnicos desta Concellería é así. Por qué? Porque estos PERIs e plan parcial, cando definen o seu aproveitamento, definen un parámetro que é a edificabilidade. Entón, esa edificabilidade no ámbito justifícase e a volumetría que se detalla, que se dibuxa, que se permite, cumple con ese aproveitamento. Por lo tanto, o aproveitamento nunca excederá, porque a volumetría que xa estaba reflexada non permitía exceder ese aproveitamento. Eso que di está justificado no documento, por lo tanto, nos esperamos, confiamos nos servicios técnicos e xurídicos desta casa e creemos que non haberá ningún problema. Esa é a contestación, está así no documento e nada máis que agradecer o apoio de todos os grupos. Entendemos que esta modificación puntual que se trae servirá para resolver os problemas que hai a veces na concesión e tramitación de licencias, porque isto nace dunha petición do Departamento de Licencias, e que podamos aportar claridade na aplicación da normativa urbanística. Gracias, Jorge. Algo que engadir, Rubén, Paco, Agustín? Simplemente agardo que a claridade que visualiza o señor concelleiro tamén sexa visualizada pola Xunta de Galicia, nada máis. Gracias. Entendemos, señor secretario, que por unanimidade aprobase o punto 3 da orde do día. Pasaríamos directamente a votar o punto 4, acordouse en xunta de portavoces que non houbera debate. Entendo que o punto 4 tamén por unanimidade, sí, tamén por unanimidade. Pasaríamos ao punto número 5 da orde do día, que a toma en consideración se procede dunha proposición normativa presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación á ordenanza 1.01, impostos sobre bens inmobles. Entendo que as tomas de consideración que non hai debate, non? Únicamente hai votación. Pregunto, non o sei, non é unha cuestión. Debátese. Sí? Perfecto. Vale, pois se fai defensa. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Hoxe, por fin, podemos debater a toma en consideración desta iniciativa. O digo o de por fin porque foi presentado o 13 de decembro do ano pasado. Debería, por lo tanto, ter sido incluída na orde do día do pleno do mes de febreiro. Estamos no pleno do mes de abril, pero, bueno, nunca é tarde se a dita é boa. E, por lo tanto, vayamos co contido da nosa proposición normativa. Como saben, no Concello de Santiago recollíase xa dende hai anos unha bonificación para as familias numerosas que só tiña en conta o valor catastral do inmoble. É dicir, que era a familias numerosas, con independencia do número de fillos que tiveras ou a situación dos mesmos, tiñas unha aplicación aplicable, unha bonificación, aplicable en función do valor catastral da devandita da vivenda que tiveras en propiedade, non? Deste xeito, se o valor catastral era menor de 100.000 euros, tiñas unha bonificación do 35-50%, se o valor estaba entre 100.000 e 150.000, tiñas unha bonificación entre o 20 e o 35%, e se era superior a 150.000 euros, tiñas unha bonificación entre o 5 e o 20%.
O Grupo Popular, no ano 2015, no transcurso do debate da modificación das ordenanzas fiscais daquel ano, formou parte dun consenso co resto dos grupos da corporación para a modificación da ordenanza fiscal reguladora do IBI no seu artigo 3.3, en concreto no relativo á bonificación para as familias numerosas. Tendo en conta as peticións destas familias que demandaban que se considerara o nivel de renda, posto que obviamente non é o mesmo dende o punto de vista dos gastos unha familia de 7 membros que unha de 5, eliminouse a referencia ao valor catastral e introduciuse para o ano 2017 que o cálculo da bonificación se fixera atendendo ao indicador público de renda de efectos múltiples. Na actualidade, a bonificación calcúlase tomando como referencia os ingresos familiares brutos de acordo cunha valoración que vai do 30% para os ingresos superiores a 5 veces o IPREM e iguais ou inferiores a 6 veces o IPREM ata o 90% da bonificación para ingresos iguais ou inferiores a 2 veces o IPREM. Desde que se aprobou esta modificación, as familias numerosas, a través da súa asociación, puxeron de manifesto a todos os grupos, teño entendido, que, aínda que aplaudían a modificación, era preciso que se tivera en conta o número de membros da unidade familiar e a renda per cápita, posto que, obviamente, non é o mesmo, dende o punto de vista dos gastos e de renda disponible, unha familia de 5 membros que unha de 8, por exemplo. O Grupo Municipal Popular foi sensible a esta petición e logo do estudo de como se recolle este tema nas outras cidades galegas e desde unha perspectiva, créanme, puramente constructiva, decidiu presentar unha proposición normativa ao beiro do disposto no artigo 94 do Regulamento Orgánico do Pleno Municipal. Esta iniciativa ten unha finalidade concreta, modificar a ordenanza fiscal reguladora do IBI no seu artigo 3.3 co obxecto de mellorar o réxime actual da bonificación para as familias numerosas e adaptalo ás peticións feitas polas propias familias. Unha mellora que vai dirixida fundamentalmente en ter en conta o número de membros da unidade familiar á hora de aplicar a bonificación. O noso grupo tivo en conta esta petición da Asociación Galega de Familias Numerosas por considerarla non só de senso común, sino tamén un desenvolvemento dun mandato legal, porque a propia exposición de motivos da Lei 40/2003 do 18 de novembro de protección ás familias numerosas ven a sinalar que, dentro das diversas realidades familiares, as chamadas familias numerosas presentan unha problemática particular polo custo que representa para elas o cuidado e educación dos fillos ou o acceso á vivenda axeitada ás súas necesidades. Estas circunstancias poden implicar unha diferenza sustancial co nivel de vida de outras familias con menos fillos ou sin eles. Neste senso, non debe esquecerse que o artigo 9.2 da nosa Constitución establece o principio da igualdade material que debe levar ao legislador a introducir as medidas correctoras necesarias para que os membros das familias numerosas non queden en situación de desventaxe no que se refire ao acceso aos bens económicos, culturais e sociais. Pero non só é iso, porque cando falamos de familias numerosas non podemos quedarnos só no concepto básico de 3 fillos. Hai que ter presente que familias numerosas, segundo a Lei 40/2003, son tamén aquelas formadas, por exemplo, con un adulto que teña 2 fillos e un teña unha diversidade funcional, unha parella de discapacitados con 2 fillos, unha parella de incapacitados para traballar con 2 fillos ou 2 irmáns orfos que estean sometidos a tutela e convivan co titor. Estas son algunhas das posibilidades, entre outras existentes, porque o abano é moi amplio ao responder a unha realidade social tamén moi ampla. A proposta que o noso grupo presenta neste pleno introduce como principais novidades as seguintes: que se teña en conta para o cálculo da bonificación o número de membros da unidade familiar. Por iso propoñemos que o cálculo se faga tendo en conta os ingresos familiares anuais brutos per cápita, porque, como suliñei anteriormente, non é o mesmo ingresar 30.000 euros ao ano unha familia de 5 membros que unha de 7 ou unha de 3 cando un fillo ten unha minusvalía do 65%, por exemplo. En segundo lugar, propoñemos que se teña en conta os fillos discapacitados, como se fai, por exemplo, no Concello de Vigo, porque as familias numerosas, segundo a Lei 40/2003, son tamén aquelas, como suliñei, que teñan 2 fillos e un sexa discapacitado. Por iso propoñemos que se computen para o cálculo o fillo discapacitado como 2 e, no caso de que a discapacidade sexa inferior ao 65%, que se compute como 1,5. Tamén propoñemos que se recolla expresamente a caducidade da bonificación, caducidade na data sinalada no título de familia numerosa, como se fai, por exemplo, nos concellos de Lugo e Vigo, e que se poñan máis tramos para que sexa máis equitativa. Fronte aos 5 tramos actuais, propoñemos 6 tramos, reducindo sensiblemente as porcentaxes de bonificación nos 2 últimos, que serían dun 30 e 10% ao considerar que, dados
os niveis de renda que se manexan nestes tramos pola unidade familiar, debe recoñecerse o seu esforzo como familia numerosa, pero tendo en conta que son as rendas máis baixas as que merecen máis apoio. Por último, consideramos necesario recoller un tope, é dicir, se o valor catastral da vivenda supera os 190.000 euros por unha cuestión de lógica, non se debe bonificar a quen ten ingresos para facer fronte a unha adquisición dese tipo. O Concello de Santiago, na nosa opinión, non debe ser alleo a esta realidade, sobre todo partindo de que no exercicio do ano 2015, derradeiro exercicio do que temos datos do orzamento pechado, a liquidación mostra a estabilidade orzamentaria foi positiva e a estabilidade orzamentaria foi positiva en máis de 7 millóns de euros. Tamén as bonificacións por familias numerosas nese exercicio afectaban a 224 recibos do total do padrón do IBI composto por 93.193 recibos, é dicir, ao 0,24%. O volumen total da bonificación por familia numerosa, xunto coas bonificacións relativas á vivenda de protección oficial, era de 37.022 euros sobre uns ingresos totais de 28.822.832 euros, é dicir, o 0,12%. Se a isto lle engadimos que, segundo os datos que se nos facilitan para o debate dos orzamentos de 2017, a bonificación esperada co sistema actual no caso das familias numerosas é de 18.926 euros. E se temos en conta os datos da última liquidación 2015, o volumen total da bonificación sería dun 0,065% sobre os ingresos do IBI. Aínda que se incremente o volumen da bonificación, os niveis dos que estamos a falar non terían repercusión na situación económica do Concello. Por todo iso, consideramos que non se deberían atopar obstáculos relativos ao risco da capacidade económica do Concello e do compromiso de estabilidade orzamentaria ou da regla de gasto que se poidan aducir en contra da introducción da renda per cápita como criterio a ter en conta para regular a bonificación recollida na actualidade no artigo 3.3 da ordenanza do IBI. É por iso que nos consideramos que non debería haber ningún tipo de obstáculo a que fora considerada e tomada en consideración esta proposición e, polo tanto, agardamos o apoio dos diferentes grupos desta corporación a toma en consideración desta proposta que únicamente pretende trasladar a demanda das propias familias numerosas e mellorar así o marco tributario existente no Concello agora mesmo. Moitas grazas e máis nada. Moitas gracias, Agustín. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Como acaba de comentar o voceiro do Grupo do Partido Popular, a Asociación de Familias Numerosas tamén mantivo unha xuntanza co Grupo Municipal do BNG, trasladounos esta petición, tamén outras que eu incluso creo que, se estamos de acordo, pues que se podrían abordar incluso na xunta de portavoces, que non son menos importante que esta, como por exemplo o problema que existe no ámbito de familias numerosas con respecto á auga, porque, como saben, pues hai uns hectómetros cúbicos a partir dos CAIs pasas de tramo e, por lo tanto, a facturación sube exponencialmente, e iso non quere dicir que subir exponencialmente o consumo, pero evidentemente pues, nun fogar pues, onde habitan máis persoas, pues, o consumo de auga, tanto de aseo como de alimentación como de limpeza, pues, se incrementa, e o caso concreto das bonificacións no imposto de bens inmobles, non? Nos, o que creemos que é unha mágoa que este debate non se poida dar no marco dunha revisión integral das ordenanzas fiscais, non? Porque habería esta, eu creo que é unha cuestión a revisar, pero desde logo creo que habería outras tampouco menos importantes que esta tamén a revisar. Actualmente están prorrogadas, pero en calquera caso a iniciativa, neste caso do Grupo Popular, pois se trae a debate esta concreta a pleno, non? Nos, da filosofía global, estamos de acordo, non? E en concreto, co que plantexa o Partido Popular, que plantexa, como acaba de comentar Agustín Hernández, basicamente 5 cambios, nos hai 4 deses 5 cambios cos que estamos de acordo, e hai un co que queremos establecer unha matización, non? Estamos de acordo con introducir un criterio de renda per cápita, no sentido de que é certo que neste Concello, como moitos outros, durante moitísimo tempo, o que había un criterio certamente obxectivo e obxectivable, que era o valor catastral, pero posiblemente non o máis acaído. Eu creo que foi unha boa decisión do Grupo de Goberno no seu día plantexar o cambio do criterio do valor catastral por un criterio de renda, tendo como índice de referencia o IPREM.
e no seu día así o trasladamos tamén neste pleno, pero que sí que é certo, como acaba de comentar o voceiro do Partido Popular, que se atendéramos a un criterio realmente equiparable o que sería a renda familiar disponible, pois non indiferente o número de membros que teña esa unidade familiar. Tendo en conta iso, pois nos parece un criterio razonable. Parecenos, por suposto, razonable, como se establece para outros ámbitos de subvencións e de axudas, o criterio que se propón con respecto á cuantificación de persoas con algún tipo de discapacidade. Parecenos tamén correcto, ou polo menos máis equitativo, un sistema con 6 tramos diferenciados de baremación do IPREM con respecto ao modelo anterior, pois que se basaba en 5. Parécenos ben o tema da caducidade. O que non nos parece correcto, e non sei se é posible facer aquí algunha especie de emenda in voce, senón en calquera caso pois o poño en riba da mesa, parécenos ben e sempre será mellor establecer un tope de valor catastral que non haxa ningún valor, eso está claro. Mellor establecer un, ainda que sexa alto, a que non haxa ningún. Agora, sinceramente, 190.000 euros de tope de valor catastral, tendo en conta que o valor de mercado se aproxima o duplo do valor catastral, estamos falando de vivendas en torno a 400.000 euros, non? Por lo tanto, a nos pareceríanos moito máis razonable por un tope en torno aos 130.000 euros de valor catastral da vivenda, ou en calquera caso poder poñelo en común, pero o que nos parece desde logo é un mínimo moi alto, non? Moitas gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Bueno, nos imos apoiar esta proposta do Partido Popular. Primeiro porque efectivamente a tipoloxía das familias numerosas ten mudado, non? Nas últimas décadas. Se inclúen agora pais separados ou divorciados, aínda que estean en distintas unidades familiares, que teñan 3 ou máis fillos, sexan estes comunes ou non, sempre que sexan dependentes económicamente, viudos ou viudas con 2 fillos, 2 ou máis hermanos órfas de pai e de nai sometidos a tutela ou acollemento. É certo que aínda faltan recoñecementos, como as parellas separadas que convivan aportando 2 fillos cada un, ou familias efectivamente monoparentais con 2 fillos sin ter ningún deles discapacidade, nin ter falecido outro proxenitor. De todas maneiras, nós pensamos que esta tipoloxía vai incrementando o número de familias numerosas. Con respecto á bonificación do IBI, nos estamos, en principio, de acordo cas diferentes propostas. Primeiro, que se entenda a renta familiar per cápita, iso é lóxico, que se incorpore a discapacidade. Nos estamos a favor, efectivamente, de que a porcentaxe variable se relacione, obviamente, tanto cos niveis de renta como co valor catastral. Temos que decir que estamos de acordo con esa baixada, esos novos tramos, esa baixada que se fai nese sentido da petición do número do IPREM, entre outras cousas porque deberíamos actualizar o IPREM con respecto ao IPC, que, se non lembro mal, leva dende 2004 prácticamente sen unha revalorización. É dicir, simplemente, por exemplo, o salario mínimo interprofesional nese período de tempo, dende 2004, ten crecido, ten incrementado máis de un 40%, e o IPREM non ten medrado nin tan sequera o 16%. Por lo tanto, claramente nos entendemos que esa diferente estrutura que presenta esta proposta de alguna maneira ven a cubrir esta carencia, non? Compartimos concretamente co Bloque Nacionalista Galego, co seu voceiro, que existen outras medidas. Nos sumámonos a da auga, tamén unha bonificación polo imposto de vehículos de tracción mecánica, particularmente porque as familias numerosas precisan automóviles de maior volume, maior cilindrada, nas veces ata dous automóviles, por mor precisamente do tamaño da familia, pero iso o que requeriría sería solicitar a modificación da lei de facendas locais, non? Polo tanto, por todas estas consideracións, nos imos votar a favor desta proposta. Grazas. Moitas gracias, Paco. María Rozas, a súa quenda. Boa tarde a todos e a todas. Eu vou ser breve na miña intervención.
Estábamos a traballar no departamento modificacións relacionadas cas familias numerosas. Como sabedes, esta cuestión, ainda que aprobemos os en pleno, aparte de que unha toma en consideración, non podería ter efectos ata a aprobación das ordenanzas fiscais no pleno, en concreto non estaría en vigor ata o ano 2018. Entonces, no departamento, xunto con outras medidas relacionadas coas ordenanzas fiscais, estábamos a revisar tamén a parte das familias numerosas. A parte do aquí comentado, incluir algún tipo de modificación na tramitación administrativa que ora unha familia numerosa ten que realizar para recibir unha bonificación, agora mesmo estamos en situación de facelo de forma automática, entonces arreglar ese exceso de papeleo, non, a través da ordenanza. Na miña opinión, a proposta presentada polo Partido Popular pareceme un pouco incoherente co que aprobáramos por unanimidade no ano 2015, por unanimidade de todos os partidos na Comisión de Facenda e no Pleno co debate das ordenanzas fiscais. Explícome, no ano 2015 dimos o que eu considero un avance, que as bonificacións das familias numerosas no recibo do IBI fosen en función da renda, non en función do valor catastral, como era anteriormente, porque parece un indicador bastante máis aceitado coñecer a renda das familias e que en función deso haxa unha bonificación que o valor catastral dunha vivenda, que ao final pode ser unha vivenda herdada, unha vivenda que por X motivos ten un valor catastral importante, ou ao contrario, pero sin embargo non é un indicador da situación económica desas familias, non? Pode haber familias nunha situación económica complicada, sin embargo, porque viven nunha vivenda herdada, ten un valor catastral elevado, non? Entonces, creo que no 2015, por unanimidade de todos os grupos, dimos un avance en este sentido, incorporamos por primeira vez para o Concello de Santiago tramos en función da renda, polo que podía haber unha bonificación no IBI para as familias numerosas. Estes tramos permitiron, vistos os resultados das bonificacións no 2015, permitiron que familias que antes recibían unha bonificación do 10% no recibo do IBI, grazas a que se tiveran en conta a súa renda, pasaron a ter unha bonificación do 90%. O cambio é importante. Tamén, por suposto, pasou o contrario, non? Houbo quen a súa bonificación en función da renda non foi igual que a que tiña anteriormente, pero pareceme un avance importante, non? Ante esta proposición do Partido Popular, na que comparto en parte, como pode ser ter en conta as persoas que hai na unidade familiar con diversidade funcional, e incluso tamén modificar os tramos do IPREN, os tramos de bonificación en función de renda, incluir o valor catastral, incluílo cun valor no que o 90% das vivendas de Santiago están incluídas, é dicir, non poñer ningún tipo de límite, modificar de forma tamén todos os tramos, tamén de forma mellor moi xenerosa e non poñer absolutamente ningún tipo de límite, creo que desvirtúa o acordado fai ano e medio no pleno das ordenanzas fiscais, que entre todos acordamos que a bonificación fora con criterios de renda, non? Entonces, esa era un pouco a miña valoración. Creo que, por outra parte, comentado esta moción co departamento, cos servizos técnicos de tesorería, consideraban que había algunhas cousas que compría aclarar ou matizar e modificar, non? Desde un punto de vista de xestión do propio departamento. E tamén algunha cuestión que tiñan dúbidas tal como estaba redactada e planteada a moción, non? Creo que isto é unha toma en consideración, despois vai aos informes técnicos e volveremos a debatir no pleno como calquer tipo de moción de novo, así que nese momento poderemos cos informes técnicos ter máis información que nos permita posicionarnos, non? Eu pola miña parte xa lle pedín tamén ao departamento e facilitarei aos grupos municipais os datos das bonificacións que houbo no ano 2015 para que vexan que variacións houbo, que nos permita, entre todos tamén, con datos reais, establecer os tramos. Eu insisto en que me parece moi interesante e moi importante ese avance que dimos, non? No que familias numerosas con rendas moi baixas pasaron dun 10% da súa bonificación no recibo do IBI a un 90%. Pero, despois de ter os informes técnicos, debateremos con máis precisión, non? Pola nosa banda, absterémonos nesta votación.
Muchas gracias, María. Agustín. Moi brevemente, simplemente os datos que nos temos ao respecto á liquidación de 2015 supoño que serán os datos reais, polo tanto, eses datos xa foron explicitados na miña intervención. En segundo lugar, ao respecto do que suliñou o voceiro do BNG, efectivamente, como di no artigo 95 do regulamento, agora esta proposición deberá de someterse aos dictámenes, aos informes técnicos e aos informes xurídicos e logo despois ser sometida a través da correspondente comisión ao pleno. Por lo tanto, nese ámbito podería asustarse ese límite dos 190.000 euros e simplemente decir que nos creemos que esta proposición é coherente e o único que fai é mellorar e concretar ese compromiso da progresividade desta bonificación. Si o Goberno considera que non é así, tivo posibilidade durante 30 días hábiles de negar expresamente a súa conformidade á tramitación e, polo tanto, podería adoptar ese acordo e, por suposto, logo despois facer as modificacións que considere con carácter xeral na normativa tributaria municipal, pero, en todo caso, obviamente, esta é unha proposición que agora, de acordo con ese artigo 95, con independencia do que faga o Goberno co resto da normativa tributaria municipal, pois deberá someterse ao trámite correspondente. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias, Agustín. Algo que engadir, Rubén? Sí, eu moi brevemente, non, porque tal e como se acaba de especificar e tamén me aclaraba o señor secretario, a tramitación disto no caso de que resultase aprobada, o noso voto será favorable, pero xa anunciamos que nos o que si plantexaremos pois é unha emenda específica a respecto do valor catastral, non? Gracias, Rubén. Paco, algo que engadir? María Roces, algo que decir? Sí, un único matiz, non? Porque o voceiro do Partido Popular fala da liquidación do 2015. Eu, cando me refería á repercusión económica, non me refería á liquidación do 2015, senón á repercusión económica das bonificacións fiscais na ordenanza, que eso entrou en vigor no 2016 e son os resultados do 2016, cantas familias numerosas recibiron a bonificación, por canto a recibiron, canto nos modifica, perdón? Claro, porque pero tampouco, ainda que tiveramos a liquidación do 2016, eu que saiba, as bonificacións fiscais do 2015 tampouco as teñen, non é algo que vaya na liquidación, a teñen porque eu lle facilitei, quero dicir, non entremos en debates un pouco sin sentido, non? Que as bonificacións fiscais do 2016 e o resultado polos seus tramos, pois era o que decía, que lle facilitarei a todos os grupos municipais para que teñamos a información para debatir con datos. Gracias. Gracias, María. Señor secretario, pasaríamos logo á votación. Votos a favor de tomar en consideración se procede a proposición normativa presentada polo Grupo Municipal do PP en relación á ordenanza 1.01 Imposto sobre bens inmobles. Votos en contra, abstencións. Queda aprobada, polo tanto, a toma en consideración. Pasaríamos ao punto 6 da orde do día. Proposición do Partido Popular relativa á implantación dun plan periódico de inspeccións para o control do inicio de actividades, apertura de establecementos mediante comunicación previa. Quen fai defensa? Señor Brunete. Gracias, señor alcalde. Boa tarde. Concelleiras, concelleiros. Efectivamente, el Grupo Municipal Popular somete hoy a la consideración del Pleno una iniciativa a fin de que se elabore un plan periódico de inspección de lo que son las actividades desde el punto de vista del cumplimiento de la normativa urbanística. Para entender bien la necesidad de este plan hay que remontarse a la Directiva de Servicios. Como ustedes bien saben, la Directiva de Servicios del año 2006 cambió la relación entre los emprendedores y la administración pública. La directiva se marcó como objetivo facilitar el ejercicio de las actividades económicas en el ámbito del sector servicios y así, en términos generales y con reserva de determinadas excepciones, se pasó de un sistema de intervención previa a un sistema de control posterior. La directiva causó la contrariedad de la izquierda, pero en cambio ha sido celebrada por los emprendedores. Particularmente de confesarles que la directiva complace a mi espíritu liberal, pero preocupa un poco a mi alma conservadora. Y es que a mi alma conservadora le produce un cierto vértigo pensar en los efectos que la directiva puede producir si no se asegura un mínimo control, si quien tiene que ejercer la actividad de control posterior no lo hace.
Que se haya transformado o desplazado en el tiempo el papel de la Administración no debe implicar la renuncia a un sistema de control que acredite que la apertura de un establecimiento o el ejercicio de una actividad económica se ajusta a la legalidad, especialmente a la legalidad urbanística, y que no causa perjuicios a terceras personas o al interés general. La Directiva de Servicios fue seguida de un proceso de transposición por parte del legislador estatal y autonómico y también a nivel reglamentario en el Concello de Santiago. Ese diligente trabajo de transposición parece haber culminado respecto a la apertura de establecimientos y el inicio de actividades con la aprobación autonómica del Reglamento Único de Regulación Integrada de Actividades Económicas y Apertura de Establecimientos, que entró en vigor a finales del pasado año. En el artículo 83 de este reglamento autonómico se dispone que el Ayuntamiento aprobará un plan periódico de inspección de las actividades comunicadas, esto es, de las actividades que se inician con una comunicación previa y aportando la correspondiente documentación que después pasa a ser verificada y controlada por parte de la Administración local. Hablamos de la necesidad de un plan específico, de un plan diferente del plan de inspección urbanística pensado para determinar las actuaciones prioritarias en materia de reposición de la legalidad, plan el urbanístico, de inspección urbanística, propiamente urbanística, que el anterior gobierno del PP aprobó en el año 2014 con una vigencia de un año. Y hablamos ahora entonces de un plan que debe integrar o coordinar la actuación de la policía local, pues la Administración sigue estando obligada a hacer un seguimiento continuo de la actividad desarrollada con la verificación efectiva y permanente de las condiciones establecidas, pues la necesaria supervisión administrativa no termina en el momento del acceso a la actividad de servicios, sino que perdura a lo largo de su ejercicio. Este plan de inspección previsto en el nuevo reglamento de la Xunta nos hubiera librado pues, de algún episodio pues, como el conocido hace no muchas semanas. Como recordarán, hace algunas semanas nos vimos sobresaltados con un caso concerniente a una sala de conciertos. Lo cierto es que de haber contado con un plan de inspección de actividades, los responsables del local no hubieran tenido que padecer una situación de inseguridad jurídica y el conjunto de los ciudadanos no hubiéramos tenido dudas sobre las condiciones de seguridad del local o sobre el sentido de la responsabilidad del Gobierno de Compostela Berta. Pero al menos ese caso nos permite entender la necesidad de este plan de inspección que ahora proponemos. Como recordarán, lo que sucedió fue lo siguiente. En octubre de 2015, unos emprendedores comunican el inicio de una actividad de una sala de conciertos con un aforo pretendido de 497 personas. Durante un año, y pese a comunicarse el ejercicio de una actividad nocturna con semejante aforo, el Ayuntamiento no realiza la correspondiente inspección a fin de comprobar que la actividad se ajusta al proyecto y que el proyecto se ajusta a la normativa. Por cierto, que el Gobierno de Compostela Berta debería, hacer una advertencia a los servicios de posverdad, de la posverdad del propio Gobierno, porque pretextar que no se pudo hacer la inspección de actividades porque los responsables no estaban localizados, dicho con todo el cariño, es rozar un poco el ridículo. Yo he tenido la oportunidad de reunirme con ellos, yo creo que hasta en 4 ocasiones, están ahí a 100 metros. Ya en octubre de 2016, transcurrido un año desde el inicio de la actividad, los servicios técnicos advierten que, literalmente, para evitar riesgos innecesarios y en tanto en cuanto no se realice la inspección, el local deberá funcionar con un aforo de tan solo 100 personas, advirtiendo que ha de abordarse la situación con urgencia. Y pese a la advertencia del funcionario, el concejal de licencias no le comunica a la policía local la necesidad de controlar que no se supere esa cifra. En definitiva, el actual concejal de licencias hizo lo mismo que vino haciendo el anterior concejal de licencias, que es meter el asunto en un cajón, suscitando dudas sobre determinadas cuestiones, especialmente sobre la seguridad. Y en este punto no quiero dejar de comentar que la impresión que nos han causado los responsables del local es buena, pero la confianza que podamos tener en el sentido de la responsabilidad de los responsables del local no compensa las actuaciones o las omisiones del Gobierno municipal. Suponemos, señor Duro, que a día de hoy la situación ya estará encauzada y damos, o queremos pensar que podemos dar el caso por cerrado. En fin, que para evitar que se vuelva a dar un caso como este, resulta necesario disponer de un plan de inspección de actividades, y no me refiero únicamente a las actividades del sector de la hostelería. Un plan que establezca prioridades en función de diversos criterios. El primero de ellos, por supuesto, es el aforo. Otro criterio posible pues, son las quejas o las denuncias de los ciudadanos, pero caben otros criterios, por ejemplo, las actividades de los emprendedores privados desarrolladas en instalaciones municipales. Creo que ha abierto ya por fin la cafetería de la estación de autobuses. Les felicitamos en ese sentido que hayan sido capaces de culminar los esfuerzos que hizo en su momento el Grupo Municipal Popular, pero sería bueno, por ejemplo, comprobar que la cafetería de la estación de autobuses se adecúa a la normativa, toda vez que es una cafetería no convencional, sino que es una cafetería que está en una instalación pública. En definitiva,
Este plan que proponemos y que resulta obligado a aprobar es bueno para todos, es bueno para ustedes, para los miembros del grupo de gobierno, a fin de que no se metan en problemas, es bueno para los funcionarios y para las funcionarias del Departamento de Urbanismo, es bueno para los emprendedores, pues les otorgará seguridad jurídica y certeza sobre la adecuación de su actividad a las normas y además reducirá cualquier asomo de competencia desleal y es bueno para clientes, para usuarios y para terceros que se pueden ver afectados pues, por una actividad económica de servicios, pues asegurará condiciones irrenunciables como son la de accesibilidad o la de seguridad. En definitiva, es esta una moción obligada por la ley, es una moción necesaria y es una moción pues, ciertamente constructiva. Nada más, gracias. Señor Rubencel, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, eu, en primeiro lugar, o que quixera dizer é que pola nosa banda, desde logo, desligamos totalmente o caso concreto que facía referencia o señor concelleiro do Partido Popular para ilustrar a súa proposición do obxectivo último da mesma. Nós certamente consideramos que a inspección pois é o principal instrumento persoal e orgánico do que dispón a administración para exercer a disciplina territorial e urbanística. Controla a actividade urbanística na cidade co obxecto de facer cumprir a legalidade, propoñendo pois tamén as medidas provisionais ou definitivas precisas, encárgase tamén de facer cumprir os deberes de conservación que a normativa lles impón ás persoas propietarias de edificios e instalacións, así como das declaracións de ruína. Tamén lle corresponde a inspección pois, asegurar o cumprimento das ordes municipais en todas estas situacións, propoñendo as medidas de execución forzada máis axeitadas e as correspondentes accións se fose o caso. Por lo tanto, nós creemos que é unha función pois, realmente moi importante, mas que é unha función que non se fai soa. Para o BNG, pois, o que compre unha reestructuración da área do urbanismo, de cara a dotala pois, dos medios materiais e humanos precisos para a agilización pois, de todo o que ten que ver cas licencias municipais e outro tipo de tramitacións, así como dos protocolos, formación específica e implantación pois, de novas tecnoloxías que poidan facilitar o traballo. Consideramos tamén que se pode dispor dun protocolo e tamén incluso dun libro de visitas que actualmente non ten este Concello, un libro de visitas de inspección municipal dos locais, tanto dos acollidos ao modelo de comunicación previa de inicio da actividade como para os que deben solicitar licencia de actividade para ofrecer o seu servicio e en caso de apreciación de indicios da comisión dunha posible infracción urbanística, a persoa inspectora advertirallo o responsável deixando constancia na acta e formulará pois, a proposta de adopción das medidas que resulten pertinentes. Así, entendemos que a inspección urbanística debe iniciar as actuacións de oficio por propia iniciativa en razón do labor que ten encomendado e concluída a información previa formularalle pois, a proposta de resolución o propio o alcalde. É certo que coa entrada en vigor da chamada Lei de Emprendemento, a partir do momento en que se entregue a declaración responsable no Concello, pódese comezar a exercer a actividade empresarial sen agardar a que o organismo se pronuncie a respecto diso. A inspección por parte do Concello realízase con posterioridade co negocio xa en funcionamento. Deste xeito, pois, o que se evita é manter o local pechado á espera da resolución dos trámites cos custos de oportunidade que iso xera a persoa pois, que está emprendendo esa actividade empresarial. No caso de que se demore esa inspección e que esta determine o peche por incumprimento da normativa, por poñer o caso, pois existe o risco de que o traballo e o investimento de promoción no local pois sexa en balde, con graves consecuencias pois, para a persoa que emprendeu o negocio. Tamén é certo que a declaración responsable non exime de cumprir os requisitos que se atribúen a unha actividade en concreto, aínda que se permita exercela ata que se realice esa inspección presumindo o cumprimento de todas as normas e a posesión da documentación pertinente que requiere o establecemento. O plan de inspeccións para o control de inicio de actividades que demanda agora o Partido Popular nesta proposición realmente xa está redactado e ademais a súa propia petición durante o pasado mandato e realizado ademais por persoal municipal. Mais o problema é que non se pon en práctica na actualidade fundamentalmente por falta de persoal e por falta de medios para o control de moitas das cuestións requeridas. Deste xeito, requerimos a posta en práctica dun protocolo claro de inspección de locais, dun libro de visitas onde se recollan as actas e tamén unha reestructuración
que creemos que é o fundamental da área de urbanismo para atender por entender que as persoas que inician unha actividade empresarial non son inimigas, senón que ofrecen un servicio para o desenvolvemento económico local, para o que requieren colaboración e asesoramento municipal de cara a mellorar a convivencia urbanística na nosa cidade. Por eses motivos, estando de acordo coa proposta, vais entendendo que o problema estrutural é outro, o noso voto será de abstención. Gracias, Rubén. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, estamos falando das consecuencias que trae a directiva do Parlamento Europeo e do Consello relativa a servizos de mercado interior do 2006, directiva que se ten transposto á legislación do Estado a través do artigo 71 bis da Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas, que efectivamente permite o recoñecemento titular exercer a actividade presentando a declaración responsable e a comunicación previa, se menoscabo, obviamente, as facultades de comprobación, control e inspección das administracións públicas, e que aquí na Comunidade Autónoma deu lugar ao decreto 144/2016 de regulamento de actividades económicas e apertura de establecementos, non? O que hai que decir nese sentido é que dentro de todo este proceso é necesario obviamente unha planificación inspectora. Non hai moito que engadir no sentido de que o artigo 33 dese decreto de regulamento de actividades económicas e apertura de establecementos claramente indica que o Concello aprobará que a periodicidade que se señale, pero en todo caso con carácter bianual o plan de inspección, polo tanto é obrigado e de obrigado cumprimento. Hai que decir tamén, sen embargo, que inspección se veñen realizando, que pasa que ato de agora, a través de órdenes de servizo. Digo que se veñen realizando inspeccións porque senón non sería posible ese incremento de máis do 20% que eu lembro que había polos ingresos en sancións que se aprobaron durante o debate e durante o pleno dos orzamentos, non? O que sí é certo é que a máis desa obriga de aprobar ese plan, pois a planificación inspectora sigue un instrumento reductor, polo que di os autores, é un instrumento reductor da discrecionalidade a hora precisamente de seleccionar obxectos e suxetos de inspección, que ademais é unha axuda para a función interna de ordenación e de racionalización do traballo dos servizos correspondentes, aínda que, obviamente, o plan se vai desenvolver novamente a través das órdenes de servizo que se farán por escrito, identificando actuacións asignadas ao persoal dos diferentes servizos. Nos pensamos que o plan tamén é interesante porque supón unha seguridade xurídica para os traballadores que van a exercer precisamente a actividade inspectora, porque non podemos esquecer o tipo delictivo que recolle o artigo 320.1 do Código Penal, tras a reforma por parte da Lei Orgánica do 2010, no que claramente di que é delito omitir a realización de inspeccións de carácter obrigatorio. Si sabemos no plan de inspección exactamente o que hai que facer e o que non, pois, polo tanto, tamén unha seguridade xurídica para todos os traballadores, non? Mais hai que decir que, efectivamente, atopámonos diante de dous problemas referidos a recursos. O primeiro que ten que ver con recursos humanos, que fai referencia xa moitas veces debatida neste pleno Lei Montoro, que é unha limitación importante que temos, e, por outra banda, a necesidade de facer un esforzo en investimentos para a informatización dos servicios e que permitan, efectivamente, dar cumprimento a ese plan de inspección que é necesario por lei elaborar. Moitas grazas. Gracias, Paco Reyes. Sanduro. Bos días a todos e a todas, ou boas tardes, perdón. Sorpréndeme que unha proposición que non me parece mal, a pesar de, como ben dixo o concelleiro Sánchez Brunete, que desde o 2014 hai un plan de inspección urbanística onde se declaran unhas prioridades que son de perfecta aplicación actualmente. Sorpréndeme que no medio da súa exposición pretenda seguir arrastrando o nome dun local, como xa fixo en todos os medios de comunicación desta cidade, en todos, non lle faltou ningún, seguir arrastrando polas súas estrategias tácticas ou miserias políticas, non sei como definilas. Sorpréndeme tamén que tendo tido acceso ao expediente, como afirma, antes de telo solicitado oficialmente, está grabado, señor Brunete, e algún día podría explicarlo públicamente, non lera que a afirmación de que a razón
de que non se fixera inspección era por non localizar os donos, está nun informe dun técnico, non o dixo o concelleiro. Tuvo acceso ao expediente polo que dixo dúas veces, unha antes de solicitalo e dúas despois de solicitalo. Eso consta nun informe técnico, pode revisarlo cando queira, e se quere fagolle unha copia persoal do informe. Ben, estupendo. Sorpréndeme, ou non, que descoñoce que neste tipo de expedientes non intervén un concelleiro, senón que é unha tramitación absolutamente ordinaria. E tamén me sorprende, pero moitísimo, que non faga ningún mención a Lei Montoro que aprobaron os seus compañeros de goberno, de partido, perdón, lamentablemente, de goberno, que ten asfixiada a capacidade de Concello para facer a súa xestión diaria. Ben, unha vez de todas esas sorpresas, vou dicir que estou totalmente de acordo con facer ese plan de inspección de novo. Pero vou empezar no ano 2012, donde, curiosamente, de 65 comunicacións previas que tivo este Concello, se fixeron 19 expedicións e quedaron 46 sin facer. 46, señor Brunete. No ano 2013, 64 comunicacións previas, 13 feitas, 51 sen facer. Año 2014, 65 comunicacións previas, 18 feitas, 47 sin facer. Por suposto que faremos un plan de inspección previa, pero desde o ano 2012, porque hai moitos negocios aquí con comunicación previa que non se inspeccionaron. Grazas. Señor Brunete, segunda quenda. La verdad es que me sorprende el tono del señor Duro. Yo, en mi intervención tengo que decir que no me reconocí a mí mismo, porque miren que he sido un tipo absolutamente moderado y prudente, hasta insulso en mi intervención. Y oiga, yo disminuyo la dosis de crítica, y ni disminuyendo la dosis tendré que volver a las dosis habituales, señor Duro. ¿Yo qué quiere que le diga? Mire, yo no aludí en ningún momento hoy, es decir, a la sala, porque no aludí a la sala. De hecho, tengo que decir una cosa. Este caso fue conocido inicialmente con el nombre, con la denominación de la sala, y al poco tiempo, en los ámbitos político-administrativos, fue redenominado y fue conocido como el caso Sanduro. Bueno, pues ni siquiera aludí al caso Sanduro. He sido sumamente prudente. Claro, dice usted que usted no interviene en estos expedientes. Oiga, si usted no interviene, una cosa es que no intervenga en lo que es la apreciación jurídica, pero si usted no controla los expedientes, ¿para qué está aquí? Es que no hablamos de un expediente más. Me decía un día en una tertulia de televisión una compañera suya, yo es que firmo 10.000 expedientes y no los puedo controlar todos. Efectivamente, oiga, es que yo no le pido que usted controle todos y cada uno de los expedientes ordinarios de ocupación de la vía pública o de autorizaciones de andamios, pero es que estábamos hablando de un expediente muy particular en el que había una situación de riesgo puesta por escrito, señor Duro. Es que usted no lee lo que firma. Es que cuando usted le dan a firmar el técnico una resolución, una propuesta de resolución en la que se habla de una situación de riesgo y de una necesidad de urgencia en la actuación, de riesgo referido a una sala en la que entran 500 personas cuando según ese técnico solo podían en ese momento entrar 100 personas, ¿usted en ese momento no aparta ese expediente y lo considera prioritario? Pues, oiga, es que es curioso lo suyo, de verdad, que es ciertamente curioso. Pero en fin... respecto al señor Cela, la verdad es que me sorprende su abstención, señor Cela, porque dice usted que faltan medios. Podemos estar de acuerdo en que hay una insuficiencia de medios, pero precisamente por eso es especialmente necesario el plan de inspección. ¿Por qué? Porque la clave de un plan de inspección es la priorización. Entonces, cuantos menos medios haya, más necesidad de priorizar y más necesidad de un plan de inspección. Y, por cierto, existía un plan de inspección y existe un plan de inspección genérico que dejó aprobado el gobierno del Partido Popular, un plan en el año 2014. Aquí de lo que hablamos es de un plan específico de actividades. Existía el plan conjunto de disciplina urbanística. Y claro, algo está fallando en la planificación, porque de nada vale planificar si al final un expediente tan delicado como este, o referido a un asunto tan delicado como este, en el que podía estar en juego la seguridad de decenas o de cientos de personas, se queda en una estantería. Bueno, pues algo habrá que revisar y habrá que elaborar un plan en el que no solamente haya una previsión priorizada de actuaciones, sino en el que haya también unas garantías de que ese control posterior se está produciendo. Nada más. Gracias. ¿Algo que añadir, Rubén? Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, reitero o que dixen na primeira intervención. Eu creo que polo menos a nosa vontade sería deixar a marxe un caso particular que creo que xa bastante dano se lle fixo, unha actividade como agora está tan
de modo a calificar de emprendemento, que aparte de ser emprendedora, pois que aparte ten unha función cultural e social importante na cidade e que son os pagadores dos platos rotos que les non rouperon, non? Porque se hai algún danificado en esta situación, desde logo, é esa actividade comercial que intentou facer todo en tempo e forma e correctamente e que non cumpliu foi a administración pública, non? Bueno, dito isto, bueno, a lei de emprendemento ten unha cousa, desde o meu punto de vista, positiva, polo menos no seu espírito, outra cousa diferente é a súa aplicación práctica. Que quero dicir con isto? Bueno, antes da aprobación desa lei, ti antes de empezar unha actividade empresarial, pois o que tiñas que ter era todos os permisos pertinentes, todas as licencias. Que era o que acontecía en Santiago de Compostela? Como en moitos outros sitios, pero nesta cidade agravado. Bueno, pois o que acontecía é que eso se eternizaba, non? E cando unha persoa, volvo a ese concepto que non me gusta nada de emprendedor, pois apostaba o seu diñeiro, facía un alugamento, pero a licencia se retrasaba 5 meses, 6 meses, un ano ou máis dun ano, e esa persoa tiña que empezar a facer pagamento, por exemplo, do alugamento ou amortización do inmobilizado, pero non podía empezar a súa actividade, pois é un problema bastante grande. Que facía a maioría da xente? Bueno, a maioría da xente, como todos e todas sabemos, empezaba sin licencia. Claro, asumindo o risco dunha denuncia, dunha inspección e de empezar unha actividade e que non houbera ningún problema sin ter todos os papéis en regla. Bueno, afortunadamente, unha lei do Partido Popular neste caso, bueno, pois con un bo enfoque desde a perspectiva de intentar agilizar e facilitar, sobre todo naquel tipo de establecementos pois que non ten maiores dificultades, non? Se eu mañá quero abrir unha zapatería, pois que poida abrila con unha declaración asinada, xurada, que cumplo cos requisitos que marca a normativa. Bueno, eso a priori está ben. Cal é o problema? Bueno, hai dous problemas. Primeiro problema, que non me veñan a inspeccionar, porque hoxe é un, pero se é a tónica xeral e do 90% de comunicacións, do 100%, pois non se inspeccionan 90%, pois o día de mañá pois arriscareime a non cumplir, porque total non me van vir a inspeccionar. E iso é un problema, non? Incluso desde unha perspectiva de seguridade, que non se inspeccione. E outro problema, oiga, que eu empecé a miña actividade, que leve un ano funcionando ou un ano e pico funcionando e que de repente me entre alguén pola porta que me diga pois que agora isto e isto non está mal e que o teño que cambiar e que tumba que dalle, non? Por lo tanto, eu creo que é moi importante, o fundamental é que a administración cumpla co seu papel. O problema é dun plan de inspección. Bueno, como digo, aquí hai un plan de inspección aprobado que non se executa, consultado cos propios técnicos municipais, fundamentalmente por falta de persoas para poder executarlo e por falta de persoas para poder facer físicamente as inspeccións. Entonces, o problema fundamental, desde o noso punto de vista, onde está? Bueno, en que hai que ter unha maior dotación e unha reestructuración dos efectivos do conxunto do Concello para priorizar aqueles departamentos onde temos auténticos embudos, non? E un deles é este. Eso que nos referimos, non? E eu creo que eso debería ser o prioritario, unha cuestión de vontade política. Que hai un marco normativo totalmente agresivo, desde o meu punto de vista absolutamente disparatado, que impide, aínda que teña recursos económicos para poder dedicalos, dotarse de máis personal para poder atender este tipo de cuestións. Eso é certo, pero non é menos certo que dentro do pouco marxe que ten agora mesmo pois, o grupo de goberno, hai cousas que sí que se poden facer, non? Dentro desa planificación, bueno, eu aí sí que podo coincidir co señor Brunete que o que se pode facer, pois xa se pode facer agora, é unha priorización e eu creo que certamente non é o mismo ir a revisar pois unha zapatería que ir a revisar pois unha sala de espectáculos ou un local pois que ten potencialmente pois uns perigos que non ten outro, non? E por tanto, pois a priorización, pois evidentemente con recursos escasos, pois hai que facela e hai criterios bastante objetivables para poder facela dun xeito razonable, non? Gracias, Rubén. Paco, nada que decir. Sanduro. Perdón por facer unha segunda intervención, non tiña pensado que o pleno longo da abondo, pasa que se me quedou un detalle sin contestar o señor Sánchez Brunete. Leva intentando, non sei canto tempo xa, crear unha especie de caso Xanduro,
O di aquí, o dixo nos medios, o di en todos os lados, hai un caso xa duro, evidentemente para usted. Esa debe ser esa posverdade que vostede falaba antes, pero a posverdade é o que aplica na súa visión estreita do que é a realidade. Porque existe un caso Pokémon, existe unha Púnica, existe un caso Lezo. Esos son casos, non que ao que a vostede lle pete, ni que vostede intente poñer nos medios de comunicación. Esos son casos. O meu non é un caso, como ben pode saber. E ainda me sorprende máis, e agradezolle non lle ter escoitado dicir que a miña actuación foi quase criminal, como dixo nunha radio en Ondas, señor mío, quase criminal, me acusou de ter unha actuación. E iso podo deixalo no ámbito da miseria política deste xogo de curto recorrido que é bastante ridículo e que non lle interesa a ninguén, pero que me resulta insultante, e resultame insultante desde o momento que me sentei en esta bancada diante de vostede, é a soberbia que a que se dirixe a min e aos meus compañeiros. Igual esa a súa posverdade persoal, esa soberbia, que obvia que xa foi concelleiro neste concello da oposición sen chegar a gobernar, que foi asesor de dúas alcaldes que duraron un ano na corporación, e que chegou a concelleiro con poder de goberno non electo por unha lei pensada para o terrorismo, co outro alcalde que tamén durou 15 meses. Señor Borete, na súa visión liberal conservadora, sabe que a soberbia é un pecado moi feo, e autoengonarse que a posverdade é unha opción súa persoal. Non sei se lle funciona, pero a min persoalmente resultame patética. Imos a pasar a votación, o noso voto vai ser de abstención. Votos a favor da proposición do PP relativa á implantación dun plan periódico de inspección para o control do inicio de actividades e apertura de establecementos mediante comunicación previa. Votos a favor, PP e PSOE. Votos en contra, ningún. Abstencións. Postela aberta e BNG. Gracias. Pasaríamos ao punto número 7, que é proposición do PSDG-PSOE en relación á modificación das ordenanzas. Quedaría aprobada a proposición. En relación á modificación das ordenanzas reguladoras de publicidade, rotulación e das terrazas e quioscos de hostelería. Paco. Grazas, señor alcalde. Bueno, podemos facer unha volta cara atrás, unha memoria do que foi Santiago hai 25-30 anos. Eu lembro cheo de vallas publicitarias de 4 por 3 metros e mesmo de 8 por 3 metros. Lembro perfectamente San Caetano Romero Donaio. Esta proliferación se eliminou nos plans xerais do 99 e do 2008 grazas a unha política restrictiva que se fixo nese sentido. E hai que lembrar tamén que no mandato anterior o goberno do Partido Popular modificou o plan xeral e flexibilizou a política ao respecto, de maneira que calquer edificio fora do casco histórico tería a oportunidade de instalar paneis luminosos de ata 30 metros cuadrados, máis vallas publicitarias que se poderían instalar tanto en terreos públicos como en terreos privados. Houbo sorte nese sentido, a pesares de que non se acotaban os luminosos edificios dun único propietario ou de uso terciario. Se permita tamén, obviamente, en parcelas en edificar. Digo que houve unha certa sorte porque a Dirección de Patrimonio da Xunta acotou moito esta posibilidade grazas á protección do Camiño de Santiago, e tamén é certo que houve pouca proliferación fundamentalmente por motivo da crisis. Nos trouxemos aquí unha proposición precisamente para a modificación da ordenanza de publicidade. Lembro que foi aprobada. O que acontece é que pasaron nese sentido 19 meses e aínda non temos coñecemento de que se traia aquí a pleno esa modificación. Nos entendemos que é necesario eses mecanismos de protección para incorporarlos ao plan xeral. O PSOE, e por outra banda, con respecto á reordenación de terrazas, nos entendemos que particularmente hai que regular as de permanencia, porque, a pesares de que se conseguiu que o Partido Popular no seu momento reduxera o prazo das terrazas permanentes, eles plantexaban 25 anos e conseguiu que reduxera 10 anos, nos entendemos que non deberían ser máis do mandato dunha corporación, non máis de
non máis de 4 anos. E un exemplo que podemos incorporar ao análise deste problema pois é, por exemplo, a terraza do que era o restaurante Alameda en Portafaxeira, non? Que, en definitiva, non deixou de ser outra cousa que unha privatización do espazo público a que nestes momentos aínda podemos ver na Fonteseca. Polo tanto, nós o que pedimos é que en 3 meses, non máis dese prazo, se traia este pleno unha proposta de ordenanza. Estaremos preto de 2 anos dende que se aprobou e, polo tanto, entendemos que tempo dá abondo para que se traia esa proposta. Moitas grazas. Gracias, Paco. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, nós creemos que en primeiro lugar o que cabería facer unha reflexión sobre os acordos plenarios, non? Porque non parece moi razonável que hai ano e medio aprobáramos co voto favorable de todos os grupos a maior brevidade posible revisar tanto as ordenanzas de rotulación exterior como a de terrazas e aínda non ter polo menos en riba da mesa tan sequera un borrador das mesmas sobre o que poder opinar, non? Nós, desde logo, fomos tremendamente críticos con algúns dos cambios establecidos por parte do anterior goberno do Partido Popular e o seguimos a ser tanto no ámbito da publicidade como no ámbito das terrazas. No ámbito da publicidade, eu creo que aquela ordenanza introducía inicialmente cambios, desde logo, moi negativos para Santiago de Compostela, desde a posibilidade de implementar paneis publicitarios de carretera, que afortunadamente non se chegaron a implementar, pero este Concello, a diferencia de outras cidades galegas, os ten prohibidos desde aí moito tempo e, polo tanto, o Concello de Santiago é un municipio libre dese tipo de publicidade. Permitía a publicidade incluso luminosa nos altos dos edificios, outra cousa que neste Concello durante moitísimos anos estivo prohibida e creo que ben prohibida, e no caso das terrazas, como comentaba o portavoz do Grupo Socialista, se conseguiu reconducir parte do máis grave, pero, a poucos metros deste salón de plenos, temos aínda algunha cousa que nos quedará de recordo durante moitos anos, por desgracia. Por tanto, o noso grupo foi tremendamente crítico con estas dúas ordenanzas, porque entendemos que foron ordenanzas que non diminuíron a discrecionalidade, sino en todo o contrario, porque creemos que foron ordenanzas que incluíron aspectos de moi difícil cumprimento, sobre todo no que ten que ver con algo que falábamos no anterior punto deste pleno, que é a labora de inspección. En terceiro lugar, porque foron ordenanzas que, lonxe de simplificar, crearon maior complexidade á hora da súa interpretación e, consecuentemente, tamén unha maior inseguridade. E, en definitiva, porque foron ordenanzas que evidenciaron que a existencia de máis normas non é sinónimo de maior protección nin de maior concreción. Por lo tanto, imos votar favorablemente a esta proposición do Grupo Socialista e agardamos que o antes posible, e desta vez se xa nun espacio razonable de tempo, podemos estar aprobando aquí unha modificación de ambas normas. Gracias. María Antón. Grazas, alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Pois a nosa posición ao respecto desta proposición xa quedou reflectida no pleno do 5 de outubro do ano 2015 e ratificámonos na mesma, por lo que volveremos a apoiar esta proposta do Grupo Socialista. Eu non quero ir ao debate dese 15 de outubro, están as actas, non quero ir tampouco ao debate do pleno de 2012, cando se aprobaron, tamén están as actas. Porén, quero incidir nalgún dos aspectos dos que suliñábamos naquel momento, o 5 de outubro de 2015. Decíamos que, na nosa opinión, unha nova regulamentación de terrazas e de quioscos de hostelería, de publicidade, requeriría, na nosa opinión, abrir un debate sobre os usos do espazo público. Engadíamos que calquera regulación que se suxira terá que ter en conta e xestionar as dúas funcións principais que, baixo na nosa opinión, discorren nos espazos públicos, que é o estar e o pasar. E que neste contexto, ademais, deberían converxer con outras normativas, xa que os espazos públicos vense afectados por unha multiplicidade de realidades que deben atopar respostas. Poñíamos algúns exemplos: as actividades susceptibles de realizarse nun espazo público, a venda ambulante, actividades artísticas, o nivel de ruídos que a utilización do espazo público xera con un impacto inevitable no eido residencial, a mobilidade, obrigado e necesario cumprimento de leis como a accesibilidade, etc. Entendíamos tamén que sería necesario abordar cuestións como a ocupación do espazo público por elementos de mobiliario urbano. Entendíamos
tamén o dixemos naquel pleno, que no caso do casco histórico, que é a peza máis sensible deste puzzle chamado Santiago de Compostela, pois había un marco adecuado para poder analizar e dar respostas a todas estas outras cuestións que se chamaba o que se chama o Plan Especial. Está claro que o Goberno tirou en saco roto a aprobación da proposición socialista en outubro de 2015, como ben decía na súa intervención o noso compañeiro Rubén Cela, pero resulta chocante que este mesmo Goberno que tirou e que aprobou naquel momento esta proposición, tomara decisións de interpretación de normativa vixente que incide en estas cuestións sen abordar ou reflexionar sobre os usos do dominio público. Sobre o Plan Especial xa sabemos o que está a acontecer, nada desde o ano 2015. Entendemos que non está na xenda deste Goberno polo paso do tempo e entendemos que tampouco está na xenda deste Goberno cumprir os acordos que emanan deste pleno. Nada máis, moitas grazas. Sanduro. Ben, agora sí que vou a ser breve por non ter sido antes. Ben, é certo que existe ese acordo, todos sabemos que os espazos públicos en Santiago, como dixo a compañeira María Antón, son particularmente complexos, fundamentalmente na zona histórica, polas características que todos coñecemos. Os cambios sustantivos que tiveron nas reformas que vostedes introduciron xeran consecuencias de facto, que obriga a medir moito non os cambios en sí, sino as consecuencias desas modificacións. Actualmente xa hai borradores en marcha, borradores traballados cos técnicos de urbanismo que teñen feito achegas e que estamos debatindo e integrando e que non a moito tardar haberá unha copia para cada un de vostedes para que podan facer as súas propias achegas. Vai con certos retrasos en dúbida, pero insisto, é un tema suficientemente complexo para que dedicarlle tempo e non por parte do Goberno, sino por parte do personal técnico seña non unha perda de tempo, sino unha ganancia que somos capaces de sacar unha norma consensuada por todos e que permaneza nos anos e non este suxeito aos caprichos dos distintos gobernos que podan entrar agora. Gracias. Gracias, Xanduro. Paco, algo que engadir? Non, moi brevemente, o que quero dicir é que efectivamente non imos repetir os debates dos plenos pasados, son coñecidos, pero si queremos facer unha referencia ao tempo transcorrido, é dicir, 19 meses é tempo dabondo para resolvelo, porque as consecuencias de non resolver e de non modificar novamente o que son estas, ou non sei se se ve, pero é un hotel coñecido na nosa cidade cun cartel que a verdade é que chama a atención, é dicir, é difícil non velo, non? Por lo tanto, o que hai que ter en conta é que mentras siga vixente a ordenanza tal e como está, calqueira pode presentar unha proposta para facer algo parecido e haberá que darlle autorización en base á normativa actual. Por lo tanto, eu entendo que xa estamos no tempo de desconto. Falaba o concelleiro de Compostela Aberta, facía referencia ao borrador, claro, pero que o borrador, segundo palabras que recolle a acta, o concelleiro de Espazos Cidadáns dicía que xa estaba dende outubro de 2015. Polo tanto, é que non podemos esperar máis de verdade, porque senón imos ter unha cidade absolutamente chea deste tipo de cartéis. Mais nada, moitas. Gracias, Paco. Algo que engadir no resto dos grupos? Rubén, non? María Antón. Se me permite o concelleiro Xanduro, sou unha brincadeira. Eu espero que esa afirmación de que os técnicos están traballando sexa máis certa que no caso dos criterios e interpretacións emanados por ese goberno ao respecto de outras normativas vixentes. Imos a pasar a votación. Millor. Entendo que por unanimidade a votación. Votos a favor por unanimidade, non? Unanimidade. Sí. Pasaríamos ao punto 8 da orde do día, que é a proposición do Grupo Municipal do BNG relativa á necesidade de proceder á rehabilitación do Pazo da Finca do Espiño. Moitas grazas, señor alcalde. O coñecido como Palacete da Finca do Espiño, como todos e todas vostedes saben, é un pazo modernista construído como residencia da familia Gutiérrez de la Peña Quiroga, a quen pertenceu até pasar a ser propiedade do Concello de Santiago de Compostela. Atópase
tamén como todos e todas vostedes saben, nun entorno inmellorável, por unha parte ao carrón do río Sarela e Montepío, e por outra parte presidindo un espacio natural de grandísimo valor e recentemente recuperado e posto a disposición dos veciños e das veciñas desde agosto do ano 2014 cun investimento de 660.000 euros. O edificio foise deteriorando paulatinamente cos anos, o que levou a unha primeira actuación no ano 2011, unha actuación exclusivamente de apuntalamento, daquela tendo responsabilidade do Bloque Nacionalista Galego tanto nas áreas de medio ambiente como rehabilitación. A finais de 2014 sacouse a concurso público a contratación da súa rehabilitación por importe de 1.200.000 euros e un prazo de execución de 12 meses, e finalmente o actual goberno en agosto de 2015 adxudicou á empresa Dragados esta obra por un importe de 869.910 euros. Neste último ano fomos coñecedores de que o rumbo desa rehabilitación mudaba, que iba a haber un novo concurso e unha nova orientación do proxecto e que se iba a abrir un expediente ao arquitecto por un sobrecuste de máis do 20% das obras, expediente que finalmente péchase e tamén se arquiva. Finalmente, o goberno acordou resolver o contrato coa empresa Dragados, recibindo esta unha indemnización de casi 28.000 euros correspondentes ao 3% do orzamento que non se puido executar. Que é o que lle preocupa ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego? O que nos preocupa en primeiro lugar é que esta é unha actuación que tiña que estar rematada en 2015 e que a estas alturas de 2017 non comezou e non ten ou non tiña, polo menos até hoxe, demasiados visos de comezar. En segundo lugar, preocúpanos porque esta obra non existente xa tivo un custe para a veciñanza de Santiago, como acabo de contar, de case 30.000 euros. En terceiro lugar, porque non vemos unha folla de ruta clara, en la que supoño que hoxe creo que o concelleiro xa apuntou algo ao respecto nos medios de comunicación, e supoño que apuntará agora no pleno, pero a respecto do cando, do como e tamén o para qué, que non é menor, quero dicir, hai que ter en conta que se debería acometer ao mesmo tempo a rehabilitación do Palacete da Finca do Espiño o tempo que se acometa a rehabilitación da Casa das Máquinas de Galeras, dous espazos públicos separados por moi pouco espazo físico, e o lóxico é que houvese unha congruencia con respecto ás reivindicacións legítimas desde a Asociación de Veciños do ámbito de Galeras a outro tipo de colectivos de usos e o perfil deses espacios. Pero, sobre todo, a mí o que me deixou máis preocupado foron unhas declaracións por parte do Grupo de Goberno, despois de que nos anunciáramos isto públicamente, dicindo que isto non era prioritario, que había outras cousas prioritarias e que, polo tanto, non se iba a facer. Esas declaracións entrarían dentro do lexítimo en política e cada un ten as súas prioridades. Eu podría compartir que entre as múltiples prioridades que ten este Concello que se primasen outras antes que esta actuación. Pero digo que nos sorprendeu porque, claro, é que estes cartos son finalistas, quero dicir, estes cartos abonounos a empresa layetana e só se poden adicar exclusivamente a iso. Entón, o que queremos saber un pouco é cal é a intención do Grupo de Goberno. Nos, desde logo, que instamos con esta proposición a que se faga canto antes, porque o estado de deterioro vai a peor e canto máis tempo pase, como xa pudemos comprobar en unha ocasión, máis difícil vai ser poder recuperar e pôr en valor iso, e, en segundo lugar, que se aproveite ese diñeiro que a cidadanía de Santiago lle gañou a esa promotora e que, polo tanto, que se poida recuperar ese palacete modernista. Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Bueno, efectivamente, o Goberno de Progreso, presidido por un alcalde socialista, acadou un convenio urbanístico que permitía incorporar un parque urbano máis a nosa cidade e un edificio catalogado, todo elo incorporado ao patrimonio municipal. Falamos que de 26.000 metros cuadrados de parcela inicial, 18.000 metros cuadrados ian para parque público, máis o palacete, que pasaba a ser tamén patrimonio do Concello, polo tanto, 70% unha finca privada pasaba a titularidade pública.
Certo que a empresa nos restantes 8.000 metros cuadrados podía ficar con limitacións de altura, superficie máxima e usos, quedando limitados usos asistencial, sanitario, sociocultural, hoteleiro e dotación comunitarios para enterro residencia da terceira idade, non? A cesión do 10% de aproveitamento urbanístico se entendía polo convenio que se entregaría mediante pago en metálico. A valoración que se fixo no seu momento dese 10% foron 621.180 euros, que en definitiva quedou no convenio que se entregaría 1.262.100 euros para a restauración e rehabilitación do edificio catalogado e 950.830 euros máis para rehabilitar a zona de parque de acceso ao edificio catalogado. Por lo tanto, en total, o que se entregaría por valor dese 10% serían 2.212.930 euros, que efectivamente, como ten dito o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, a aportación era finalista, ou se empregan para isto ou se perden. O Parque da Finca do Espiño, o certo é que as previsións era convertirlo prácticamente nun parque botánico, non? Que ia albergar especies únicas, converténdose así nun dos parques máis importantes da cidade xunto co Parque da Alameda. O palacete, en principio, estaba previsto que se destinara a usos medioambientais e culturais. Falamos dun edificio de 860 metros cuadrados, un edificio modernista de 1910. O obxectivo das obras de rehabilitación era reconstruir os muros caídos no interior e os espacios orixinais para recuperar esa obra modernista. Certo é que, co paso do tempo, o que estaba previsto era que estivera rematado a principios do 2015, pois se ten deteriorado máis, obviamente, e se incrementaron os custes de rehabilitación e reconstrucción. Pero hai que engadir a todo isto que a proposta da rehabilitación do Palacete do Espiño estaba dentro da estrategia EDUSI. Eu lembro perfectamente no vector I, a liña de actuación 12, operación 36, decía dotación sociocultural Palacete Finca do Espiño unha vez rehabilitado, e o vector P, a liña de actuación 8, operación 78, indicaba a rehabilitación Palacete da Finca do Espiño. Por lo tanto, para non perder o diñeiro que no seu momento se pagou por ese 10% de cesión de aproveitamento urbanístico, máis para cumprir o que era a estrategia de EDUSI, nos entendemos que o que é preciso que se poña en riba da mesa un calendario de actuacións para recuperar, rehabilitar ese palacete e a posta en valor de todo o parque. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, Paco, Teresa. Yo iba a decir una frase, pero voy a decir más. Iba a decir que anuncio nuestro voto favorable a la propuesta de resolución del BNG, porque entendemos que es una prioridad hacer esto. Pero después de la exposición del señor Reyes, creo que todo el mundo cuenta la feria según le va en ella, porque estoy un poco anonadada. Efectivamente, el gobierno de Progreso quitó la protección que tenía esta finca, que era una clasificación de suelo rústico con una ordenación de finca singular establecida por el Plan Especial de Protección y Rehabilitación de la Ciudad Histórica, en la que no se podía construir nada. Hizo un convenio urbanístico con la Yetana, un convenio que usted ha comentado, y en ese convenio se permitía una edificabilidad de 8.364 metros cuadrados. O sea, metió esta finca en el proceso del suelo urbanizable. Si es acertado o no, pues ya no lo vamos a discutir porque pasó hace muchos años. Esto se hizo en un convenio del 2004 en el que, a cambio de esto, la empresa tenía unas obligaciones. 3 obligaciones. Rehabilitar el palacete existente de la finca, que se valoró en 1.262.100 euros. Urbanizar el parque público, que se valoró en 950.830. Y además de esas dos cosas, tenía que cumplir con el artículo 22 de la LOUGA, que era además, no en vez de, además, la cesión del 10%. Y eso lo firmaron, y lo firmó la Yetana. Al cabo de un año volvieron a firmar otra cosa en la que el Concello no ganaba nada y la Yetana sí que ganaba. Es decir, decía el segundo convenio, no sé por qué habían firmado el primero si no era así, que ese 10% se entendía compensado con la rehabilitación del palacete y la cesión del aprovechamiento. Es decir, el Concello de repente con el segundo convenio perdió 621.000 euros.
Porque yo no estaba aquí, no lo sé, por qué se hizo, no sé si están las actas, si no están las actas, y tampoco me da por ver las cosas al pasado. Pero también hay otra cosa que ha dicho de una forma que no es exactamente así. Los usos eran asistencial, sanitario, sociocultural, hotelero y residencial comunitario de titularidad privada. Residencial comunitario de titularidad privada, textualmente copiado del convenio. Aún así, la empresa Layetana no estuvo suficientemente contenta porque cuando intentó hacer un residencial comunitario de titularidad privada, como los que existían a su alrededor, totalmente avalados por los gobiernos de progreso, es decir, La Vaquería, Carmen de Abaixo, bien conocidos por los concejales del Grupo Socialista, porque entre otras cosas muchos viven en ellos, empezaron a encontrar ciertos conflictos. Ciertos conflictos que llevaron a unas discrepancias que acabaron en una sentencia, gracias a Dios, favorable para el Concello. Sentencia que el gobierno socialista o gobierno de progreso no hizo nada por cobrar. Fue el siguiente gobierno conservador quien consiguió el 28 de julio cobrar. Bueno, lo importante de todo esto es que cobramos, como Concello, cobramos, y cobramos para un uso concreto. Cobramos para un uso concreto que era rehabilitar el parque y conseguir rehabilitar el Palacete. ¿Qué va a ocurrir con el resto? A mí me preocupa muchísimo. Es un tiempo en el que no hay mucha presión urbanística, pero el día que la haya, nos vamos a encontrar que tenemos ahí 8.000 metros cuadrados de edificabilidad que no creo que a ninguno nos gusten nada, gracias a los gobiernos de progreso. Dicho todo esto, creo que el dinero se tiene que utilizar rápidamente y cuanto antes para lo que dé, pero que tiene que dar por lo menos para conservar lo que tenemos. Si no da para más, si no da para rehabilitarlo por dentro, pues digamos, no nos arrepintamos después como nos arrepentimos de otras cosas que se han perdido en esta ciudad. Entonces yo les pido que hagan lo posible, lo urgente, para hacer un proyecto para consolidar lo que tenemos y que dé para lo que dé. Y después si hay que buscar más dinero, pues lo buscaremos, pero que en este momento eso sea prioritario. Nada más, por eso vamos a votar a favor. Gracias, Teresa. Jorge. Moi boas tardes de novo a todas e todas. A nosa contestación vai ser moi breve, sinxela, pero eu creo que o debate está bastante interesante. Creo que está bastante interesante. O noso voto vai ser afirmativo. Si é certo que esta obra para este Concello non é das urxentes, prioritarias, pero hoxe anunciamos dentro dun paquete de un protocolo co Colexio de Arquitectos que un dos proxectos que salirá un novo concurso será o do Palacete do Espiño, no cal hai que definir os usos e despois teremos un proxecto de arquitectura para poder construir, porque realmente temos esos cartos, ese 1.200.000 é unha inversión finalista que os temos para poder invertir. Por lo tanto, non é que sexa unha prioridade urxente, pero sí temos claro que canto máis tempo pase, máis deteriorado estará o edificio e peor será a inversión. Claro, despois empecé a oír cousas un pouco máis extrañas. Cando fala Paco de que está na EDUSI, o único que quere dicir é que das 100 medidas que había na EDUSI, había algunhas que viñan financiadas por medios propios, como sería esta, que temos os 1.200.000, e outros pedindo financiación a EDUSI, e, por lo tanto, esta sí se vai facer con esos criterios medioambientais de poder incorporar ao patrimonio municipal. Pero, claro, despois, cando sale a palabra do Goberno de Progreso e empezamos a ver e mirar na hemeroteca e ver que ese convenio nos cedía o Palacete de Espiño e ese parque a cambio de 8.000 metros cuadrados de uso privado. Eu teño aquí a modificación puntual da ordenanza de galeras, porque despois falaremos deso, pero si quere vou buscar tamén o plan especial e ese convenio e verá usted, señor Paco Reyes, que pon privado e un uso residencial comunitario, asistencial, sociosanitario, tal e como di Teresa, pero que ten que ser residencial comunitario como tal, porque claro, no debe do Goberno de Progreso, BNG e PSOE no 2004, está ese convenio no que claramente se introducía unha edificabilidade desproporcionada nesa parcela, creo que en eso estamos todos de acordo, a día de hoxe, con un uso privado. Claro, moito peor era cando no 2012 Gerardo Conde Roa quería que ese uso privado pasara de ser un residencial comunitario a apartamentos del uso. Claro, era moito peor.
Vale, entón, eu non vou entrar en todo eso. Xa teremos tempo para debatir do que é a finca do Espiño, o aproveitamento. Supoño que non se manipulará algún día e teremos unha plataforma de Compostela non se vende dicindo que fomos nós os que privatizamos, porque cando no 2001 na modificación da ordenanza de galeras pon uso privado e firman BNG e PSOE, o firman eles. Cando no 2004 pon uso privado e o firman BNG e PSOE, o firman eles. O sea, que non digamos despois que Compostela Aberta sí, estamos acostumbrados a cargar con todas as culpas, pero algunhas non son nosas, teñamos máis prudencia. Por lo tanto, gustoume que introducira Teresa este debate, e eu creo que os grupos que están na oposición, cada un ten algo de que avergonzarse neste proceso. Por lo sabando que queremos decir si é que intentaremos que o uso dese espacio non sexa tan excesivo como se firmou nese convenio. Intentaremos que se manteñan o carácter asistencial en todo o posible ou residencial comunitario e a poder ser reducir ese aproveitamento. O que ximos votar é a favor do que é a proposta, porque sí estamos de acordo en que hai que rehabilitar ese edificio para evitar o seu deterioro e darlle un uso público para todos os compostelanos. Gracias, Jorge. Rubén. Sí, eu tampouco tiña intención de falar moito, pero certamente está moi interesante. Fíxate nunha cousa, Jorge. Hai non moito tempo escoitaba neste pleno alguén dicindo que había unha plataforma en defensa do non derrubo dun edificio e que esa plataforma estaba manipulada, non? E eu a esa persona decíalle: non insultes a inteligencia da xente, home, que a xente maior de idade ten criterio e non se deixa manipular tan facilmente, vale? Dito isto, claro, eu teño unha permanente vocación de mirar un pouco cara adiante, non? E por iso na miña intervención intentei evitar determinadas cuestións que para mí é un pouco de llaví, non? La Lletana, residencial comunitario, finca do Espiño e outro tipo de cuestións, pois aquí, vamos, é que o debatimos ata saciedade. Certamente eu podo compartir con Jorge, e visto con perspectiva e con tempo, pois os tempos cambiaron moito, iso tamén é certo, podemos discutir sobre as densidades, sobre a ocupación e demais. O que é certo é que houve un goberno que no seu día entendía que era unha boa operación conseguir un parque privado, facelo público, como é hoxe, e xoxe ti e eu podemos ir a dar un paseo pola finca do Espiño, é porque se fixo iso, e recuperar un palacete privado que ten unha historia moi importante para esta cidade e tamén, arquitectónicamente, ti o sabes mellor que a min, non é menor, recuperalo para o público. A partir de aí, ese equipamento privado, que como ti ben dís, é privado, non era un equipamento privado normal. Era un residencial comunitario pensado para personas maiores. Discutible? Perfecto. Densidades? Tamén. Ahora, eso non ten nada que ver co que se intentou facer posteriormente. Porque eso ten outro nome. E xa o temos debatido aquí longo entendido e daría para escribir un libro. É o único que digo, se o goberno quere tomar nota que tome, e se non, pasamos outros 2 anos como ata agora que non hai problema. É o único que digo é que me parece absolutamente irracional que nun contexto de recursos escasos haxa un diñeiro que o Concello ten ingresado que só se pode gastar para eso e que non se gaste. Punto e final. Gracias, Rubén. Paco. Sí. Moitas grazas. Bueno, o primeiro que me gustaría decir é que vergoña de ter acadado 18.000 metros cuadrados do que era unha finca privada para que sexa un parque público de lecer para todos os veciños e veciñas de Santiago de Compostela, vergoña ninguna. Vergoña de ter acadado un palacete que pasa a ser patrimonio do Concello tamén para o lecer de todos os veciños e veciñas desta cidade, ademais co valor arquitectónico que ten un palacete modernista, vergoña ninguna. Vergoña de acadar, en resumo, o 70% da propiedade dunha finca que era privada para titularidade pública, ninguna. Señora Gutiérrez, o primeiro que lle quero aclarar é que eu vivo na Praza da Mercé de Conxo, nun piso que eu saiba non foi residencial comunitario, eu non era concelleiro dos gobernos. Primeira aclaración. Primeira aclaración. Segunda aclaración, o convenio, se eu non lembro mal, foi exposto públicamente, vale? Non tivo alegacións.
non tivo reclamacións e non tivo recursos. O expediente pasou por dúas instancias judiciais, o xulgado do contencioso administrativo número 2 e o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, ambos con sentencias favorables ao Concello. Terceiro, o convenio 2005 contaba, entre outros, con 2 informes de 2 técnicos municipais que fan un informe de valoración. Vou ler o informe da Dirección de Área de Urbanismo. Non se pode concluir do contido da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana que se lle impoña aos propietarios a dobre obrigación de rehabilitar o edificio e, ademais, ceder o 10% de aproveitamento lucrativo. Iso que din os técnicos que saben moitísimo máis que eu do urbanismo. Non sei se vostede o que está poñendo en dúbida a cualidade profesional destes técnicos. Vale. O que sí me gustaría sería que me explicara, porque en definitiva foi un alcalde seu, porque foi un alcalde do Partido Popular, don Gerardo Conde Roa. Gustaríame preguntar por que se pretendeu recalificar o que era un chan dotacional comunitario para unha residencia de terceira idade, privada, pero para unha residencia de terceira idade, en vivenda libre. Cun incremento de edificabilidade de 80 apartamentos no 2006 a 110 pisos no 2011. Goberno do Partido Popular, que se ne daban unha plusvalía entre 6 e 8 millóns e que, por certo, na proposta de convenio, que por sorte non se chegou a firmar, pero que na proposta de convenio se esquecía absolutamente a referencia do cobro dos 3 millóns de euros que se falaba da sentencia. O convenio non nos recollía a proposta de convenio do Partido Popular. Por certo, non se reclamou a execución da sentenza ata xullo de 2012. Esa é a realidade. A mí gustaríame que me explicara o porqué dese intento de recalificación urbanística. Polo demais, nos insistimos, nos imos votar favorablemente a proposta do Bloque Nacionalista Galego, entre outras cousas porque entendemos que senón imos perder unha oportunidade importante para a nosa cidade, que recuperar non somente ese parque, senón tamén ese palacete para os seus usos. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Paco, Teresa. Carai, me arrepinto. Debemos tener números distintos. Yo ven tengo, que íbamos... en mis datos tengo que la vía ejecutiva se ejerció en agosto del 2011. Es decir, si en agosto del 2011 se había cobrado ya lo correspondiente al palacete y lo correspondiente... No sé, yo tengo este dato, tampoco puedo asegurar, pero es... Entonces, si ya se había cobrado, difícilmente se puede meter. Yo, mira, el primer convenio, puedo estar de acuerdo o no de acuerdo, puedo pensar que es mejor o que no es mejor, pero en cualquier caso entiendo que en aquel momento ese gobierno valoró la posibilidad de hacer ese acuerdo para conseguir la finca. Lo que no entiendo es el paso del de 2004 al de 2005, porque el de 2005 el Concello no gana nada, absolutamente nada, y pierde 621.000 euros que ya había firmado la Lletana. Bueno, dicho todo esto, el convenio posteriormente es cierto que el gobierno del Partido Popular, ante la insistencia de la Lletana, deniega absolutamente la posibilidad de hacer un residencial comunitario. Le deniega. Denegación, digamos, en base a los criterios que en ese momento tiene el gobierno. La Lletana insiste y hacen un planteamiento. Es decir, si usted quiere hacer el residencial comunitario sin aumento, tiene que pagar una plusvalía. Esa plusvalía se valora en 800.000 euros y además de los 800.000 euros la recuperación de los 621.000 euros. Ese convenio se expone a información pública, hay muchas alegaciones y no se llega a firmar. Es decir, se hace con total transparencia. Que sea adecuado o no, yo es que entiendo la mayor. A mí me parece que lo adecuado sería no haberlo hecho. Una vez que se ha hecho, no entiendo cómo ustedes o su gobierno de aquel momento regaló 621.000 euros por firmar un segundo convenio. Nada más. En cualquier caso, me reafirmo en la necesidad, que es lo que viene al caso, de rehabilitar esto cuanto antes, porque para mí sí es prioritario. Una cosa que está en ese estado cada día se deteriora. Esa es la gran prioridad. Si esperamos 2 años más, no vamos a tener nada que rehabilitar. Nada más. Gracias, Teresa. Jorge. Como decía, nos imos a votar a favor. Temos esos 1.200.000. Queremos iniciar o proceso para ese concurso e rehabilitarlo. Canto antes empecemos, antes
estará menos deterioro se producirá no mesmo, polo tanto será mellor a rehabilitación. E eu creo que hoxe habería que facer un máster de que é público e privado. Cando aquí, nun pleno, se di privado e se aproba nun documento privado, é privado. A nós nos gustaría que fora público, pero se pon privado, e tanto se fixo no antigo hospital que pon privado, como no Palacete, como no aproveitamento da finca do Espiño que pon privado. E esos dous convenios os firmou o Goberno de Progreso, obtendo o que obtivo naquel momento, que foi, por un lado, ese aproveitamento do Palacete máis a finca, no outro caso, do antigo hospital, pois o edificio de odontoloxía máis o edificio de galeras do centro sanitario, e obtiveronse esas dotacións despois de que houbera unha dotación privada para un residencial comunitario. Son dous casos moi similares. O que asinou naquel momento é o responsable daquelas cousas que asinou, e eu o único que quero é que queden claras as cousas. Cando pon privado nun documento oficial de pleno é que é privado. Por unanimidade, secretario. Moi ben, por unanimidade. O punto da proposición do BNG e o punto 9 e o punto 10 son de accións de contas. O 9 de cese nomeamento de membro da Xunta de Goberno, e o 10 de resolucións de alcaldía das concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno local que están a disposición de todos os homes e mulleres da corporación. Imos facer un receso, poño 10, si en 15 minutos estamos, casi mellor, sempre poño 10 e tardamos máis, vale? E volvemos a reiniciarse con rogos e preguntas.